Subín fraga arriba, nun rastro nun jabalís, no llano, así a media fraga había como un camiño e había ali unha tienda. Había ali un home, estaba así con medio corpo fora da tienda, así a má metido así para atrás, dentro da tienda escondida, non sei se con algo ou tal, e nada máis. Non me dixo máis nada, só me preguntou o que facía ali. Era decembro de 2021. Este cazador non o sabía, pero acababa de atoparse de fronte co Rambo galego. O mesmo que levaba desaparecido meses dende a súa última fuga do cárcere de Monterroso, cando non regresou dun permiso penitenciario. Alfredo Sánchez Chacón, exmilitar, antigo membro da Lexión e das Forzas Especiais do Exército, experto en supervivencia e fuxidas. Gañou o alcume do Rambo galego o poñer en marcha todos os seus coñecementos para escapar da xustiza. En agosto de 1996, en plenas festas de San Roque na vila de Cuntis, a discusión nun bar cun mozo de 24 anos remata en traxedia. Sánchez Chacón, sen mediar máis palabra, asasinou cun revólver pegándolle un tiro na cabeza. Comeza entón unha fuxida polo montes en que as forzas de seguridade poidan darlle caza, ata que detido en marzo de 1997 en Xove. A espera de xuízo por esta morte e outros delitos, protagonizou unha fuga de película. Aproveitando a simulación dunha pelexa entre outros internos, empregou unha saba para descolgarse polas paredes do cárcere. Fuxiu a Portugal, ata que en 2002 foi condenado a 17 anos de prisión polo asasinato do rapaz. En marzo de 2021, tras un permiso de 3 días, o Rambo galego, de 63 anos, xa non regresou. Os seguintes meses foron de avistamentos pola zona das fragas do Eume. Varias testemuñas aseguraron velo roubando comida e ferramentas polas casas da zona. Polo que levamos contado, houve máis ou menos entre 14 e 16 casas nos últimos días. Aí colleu unhas tixeiras de podar, foi o único que vimos, amas un ferro. A Guardia Civil xa anda pola carretera un pouco van facer, porque sabedes que o coche non entra ao monte. Eses teñen que fazer unha batida un pouco máis grande. O cerco vaise estreitando, ata que un novo intento de roubo nunha casa de Aldea de Loira en Valdoviño sae mal. Miña irmá despertoume, está aí. Vin aquí á ventana, e xa salín para fora, mirar, e ele escapou correndo por aí. Intentou, agocharse ou escapar porque non había luces, entonces o mellor para despistar e tal, pero, o guardia iba moi cerca dele, e cando veu que estaba moi acorralado, xa se entregou máis ou menos. Canso, acurralado e xa sen forzas, Sánchez Chacón entregouse ás autoridades, poñendo fin así á súa última fuga.